Que tal? Boas tardes. Non hai pistas polo de agora do paradoiro de Manuela Conde Cid, que desapareceu hai unha semana no concello de Avión. Os equipos de emerxencias e os grupos de voluntarios seguen a buscando nas proximidades da zona na que desapareceu, no lugar de Rubillón. Unha busca que está sendo moi minuciosa, aínda que polo de agora non está dando resultados. Manuela ten 73 anos e padece Alzheimer. Non hai noticias tampouco do paradoiro de Clotilde Teixeira, a muller de Lalín de 53 anos, da que nada se sabe dende o luns pasado. Vírona por última vez na zona de Filgueira. O aumento da demanda debido á proximidade das datas do Nadal xa se nota no prezo dos billetes de tren. Na alta velocidade que conecta Ourense con Madrid xa é difícil atopar billetes por baixo dos 50 euros. Ademais, xa hai varios días co tren do mediodía cheo. A Vigo, os billetes máis caros para estas datas superan xa os 120 euros. 106,70 cada billete. Somos dos, ida y vuelta, pues unos 400 y pico euros. El venir de Madrid y volver a Madrid desde el viernes, bueno, ida y vuelta, 400 y algo, sí, sí. En Quiroga está rematando a campaña de recollida de oliva. Os resultados son mellores do agardado. Malia seca do verán, as olivas están dando un bo rendemento nos lagares, cun litro de aceite por cada 6 kilos, fronte aos 7 ou 8 que precisaban o ano pasado. Unha primavera algo atípica, unha floración espectacular, pero moito calor despois da floración, o que fixo que se queimara tamén moita flor, e incluso algo que xa empezaba a coallar, empezar a cair. Despois tuvemos todo o brao moi seco, non? Tamén os lumes en certas zonas tamén influenciaron. Entón, bueno, anos complicados que ao final, bueno, pues fan que sexa un eso, moi dispara a colleita en función de que parte de Galicia, ou mellor, ou incluso da comarca estemos falando. En Lugo, usuarios e veciños da Rolda Norte demandan melloras na iluminación desta estrada, sobre todo na rotonda de conexión coa autovía A6. Non é a única das deficiencias que suliñan. Condutores e veciños dos barrios lucenses da Fervedoira e a Campiña piden a reposición de puntos de luz e a colocación de outros novos para mellorar a seguridade viaria da Rolda Norte, unha infraestructura do Estado construída hai case 25 anos. A visibilidade é ridícula, porque, bueno, creo que gastaron todo en Vigo, está a iluminación toda en Vigo, porque o normal é que houber algo máis aquí. Moi poca. Hace falta bastante porque pasas por aquí hai veces casi non se ve. Poñen o foco na deficiente iluminación pública nas rotondas da conexión coa autovía A6 e a estrada da Fonsagrada. Antes, fai anos, había luz, mesmo aí onde empeza a autovía, debaixo do puente, sacárona. A ver, entras na autovía aí nesa zona da Campiña non hai luz ninguna. Se te vas hacia Meire por aí, estamos a oscuras. Uns 20.000 vehículos diarios circulan pola Rolda Norte, un dos principais accesos á capital lucense, a zonas industriais e ao Hospital Universitario Lucus Augusti. Ten muchísimo tráfico, como ves, ten muchísimo, e que xa non sei que máis podemos decir. A ver, a entrada e salida da autovía, pois non é normal. As queixas pola escasa iluminación, os residentes en San Salvador de Muxa engaden problemas como a carencia de pasos de peóns e inundacións. Puñeron pero é que hai nenos que collen o autobús escolar, o autobús urbano, cando chove nos inundamos, que afogamos, iluminación, ben o ves, ninguna. Baixando Ula ás 3 da tarde, sales tú pola vía de servicio para incorporarte e co tes 15-20 minutos aí. Se te incorporas antes de tempo xa unha multa. Para ir para Lugo sorteándonos aquí entre os coches, a ver cal día nos pega, a ver que coche nos pega ou que camión nos pega. Fanos aquí unha piscina. Claro, o coche perfecto, a carretera levanta, a carretera sálvana. Os veciños como se os leva a riada, é igual. Ou se afogan aí. Hai que intentar fazer un pasadizo por baixo da carretera. Pídenlle ao Ministerio que interveña para mellorar a seguridade dos usuarios dunha das estradas de máis tráfico da capital lucense. Que as campás do reloxo da Casa do Concello deixen de soar pola noite. É o que pide un veciño de Pontedeume que presentou unha queixa ante a Valadora do Pobo asegurando que lle impiden descansar. Dende o Concello din que non se pode adoptar esta medida sen poñer en risco o reloxo.
En Pontedeume, as campás da Torre do Reloxo a carón da Casa do Concello levan, como quen di, toda a vida soando. Campás centenarias que marcan o día a día da vila. A estructura onde está pendurada esa campá é do século XVII. Cada 15 minutos, a campá dá a hora na Praza Real. Isto levou a un veciño a presentar unha queixa. Alegaba que non podía conciliar o sono e levando o caso á Valedora do Pobo. Nos pide que se adopte medidas e explica con un informe que elaboramos en colaboración ca persoa que levou mantemento dende hai tamén casi 5 ou 6 décadas dese reloxo, que a maquinaria dese reloxo, que é a maquinaria un reloxo histórico, que non se pode modificar para que non soe a campá durante as noites, teríamos que apagar o reloj. É a primeira vez que se rexistra unha queixa por este motivo. Eu vivo moi cerca, e non as oigo, non me entero. Si, son daqui de toda a vida. Non me molesta para nada, pasa que a xente se aburre moito e non sabe que facer. Supoño eu, vamos. Hai quen aventura propostas. Unha igrexa dunha aldea toca hasta as 7 da tarde e a partir de aí para. Eu creo que aquí que se pode adaptar a mesma tecnoloxía. Non vai ser posible facer esa modificación da maquinaria do reloxo e que lógicamente non nos vamos a arriscar a que pode haber algún tipo de deterioro ou que se poida danar esa maquinaria por unha cuestión que a máis é puntual. O interés público debe de prevalecer. A min acompáñame o son das campanas. Yo creo que en los pueblos tenemos que tener algo para saber la hora en donde estamos y todo eso. Na súa última petición, a Valedora do Pobo solicita ao Concello que faga medicións de ruído, estudo acústico que realizará en próximas datas. Os veciños de Trasmiras den estar preocupados polo futuro do cuartel da Garda Civil no Concello. Malia non recibire ningunha comunicación oficial do seu peche, temen que a falta de mantemento das instalacións acabe derivando no traslado dos gardas a outras localidades veciñas. En Trasmiras hai un ruxe nas últimas semanas. Sospeitan os veciños que no futuro poderían pechar o cuartel da Garda Civil. Eu penso que se marchan daqui e van pa Xinzo cos kilómetros que hai ou que veñan por aquí patrullar ou cualquier cousa xa non é o mesmo. Simplemente o feito de estar aquí e vivir aquí nun pobo moi ao lado, pois xa nos dá outra tranquilidade. Estamos moito máis tranquilos e sentímonos moito máis protegidos e mellor. Hombre, normal. Telo amado. De outra maneira, tens que ir a Sarriaos, ao Coledro ou a Verín. Non pode ser. Recoñecen dende o Concello que non houbo unha notificación oficial de tal cousa, pero temen que a falta de mantemento do cuartel e non cubrir as vacantes derive no seu peche definitivo. Por iso se ofreceron a facerse cargo das reparacións que precise e namentres aloxar os axentes na Escola de Música. A esencia da Guardia Civil é a cercanía cos veciños de cada pobo. Si tú centras a Guardia Civil nas grandes poblacións ou se chámalle comarcais, chámalle provinciais, non desvirtúase. Se hai vontade de non pechar os cuarteles, con comunicarme que se acepta esa solución, xa está, xa se solucionou o problema. O caso é que a situación ten preocupados os veciños en Trasmiras que defenden a permanencia do cuartel. A Garda Civil claro que fai moita labor por aquí. Ora marchanse a botarnos pa Verín ou pa Xinzo. Quedamos aquí sin nada. Home, que a Guardia Civil fai moito ben aquí neste pueblo. Es que é lo único que nos dá seguridad a Guardia Civil. Aquí nas zonas rurais, además. Claro, y salimos a caminar. Yo, por ejemplo, vine hoy andando desde Escornaois hasta aquí. Imagínense. Pues es lo que nosotros tenemos que nos proteja, la Guardia Civil, ¿qué más? Que non cierren. Non falta tampouco que vería con vos ollos o peche do cuartel na procura dunha mellor eficiencia. Non estou nada preocupado, que o quiten que non fai falta. Que vayan para Xinzo ou para Verín, porque aí non teñen prácticamente nada que facer. Somos 1000 habitantes, a ver, fainos falta un cuartel para 1000 habitantes. Os axentes dan servizo tamén ao municipio de Sarriaos. Os veciños confían en que a situación acabe por aclararse e que o cuartel permaneza aberto, algo que non conseguiron coas 5 entidades bancarias que había no Concello. Os máis novos seguro que non saben que unha das pastoras de Fátima viviu xa de adulta nun convento de Pontevedra e aí dixo que se lle volvera a aparecer a Virxe, hai xusto 100 anos. O santuario das aparicións coñécese agora como Fátima Galego.
Poucos galegos saben que neste santuario pontevedrés viviu Sor Lucía, unha das nenas a que, segundo a tradición católica, se lle apareceu a Virxe en Fátima. E hai que apartala un pouco do foco mediático para que vivise lonxe de todo isto e puidese experimentar a súa fe en tranquilidade. A solución sacala incluso de Portugal e chega a Galicia, chega primeiro a Tui, a Casa das Doroteas, e logo mandan a Pontevedra, que viña de incógnito, viña incluso con outro nome, que era a Irmanciña Dores. Porén, a Virxe non a esqueceu. En este santuario a Igrexa Católica certifica outra das súas aparicións a Sor Lucía. Cúmprense 100 anos e a Santa Sé decretou o 2026 como ano xubilar. Hai moitas reservas feitas, sobre todo, curioso, dende Portugal e dende Estados Unidos. Portugal, pois por Fátima. Estados Unidos porque é un pouco o corazón do Apostolado Mundial de Fátima. Les explicamos, les decimos, no les contamos todo lo que aconteció aquí, porque realmente esta capillita aquí pisou la Virgen. A única viga que puido salvarse das térmites na recente rehabilitación deste pazo do século XVII é a da cela de Sor Lucía. Preside agora a capela dun edificio recuperado grazas ás doazóns dos fieis. Agárdase que no ano xubilar o santuario, coñecido como Fátima Galego, sexa visitado por milleiros de persoas atraídas polo seu significado relixioso e polo seu valor patrimonial. Sale Lucía con su bolsa. A proximidade das festas do Nadal empeza xa a notarse no prezo dos billetes de tren. A alta demanda fai que se disparen e mesmo que haxa xa trens que esgotaron as prazas. Andrea Otero. Sí, de feito aquí en Vigo é onde registramos os prezos máis elevados. Por exemplo, se queremos vir os días previos do Nadal aquí a Vigo dende Madrid, dende a capital, os prezos dos billetes xa superan os 120 euros. O motivo, por suposto, a oferta e a demanda, xa que Renfe estipula os seus prezos en base a isto. Pero isto non é novidade, outros anos tamén se registraron prezos así de elevados, o que sí, que os usuarios notan unha tendencia crecente, sobre todo nestas festas, datas festivas. O que queda claro é que tanto Vigo como Galicia son capital do Nadal. O ano pasado, en 2024, por estas datas, polo Nadal, viñeron aquí a Galicia máis de 2 millóns de usuarios en alta velocidade. La vez caro, ha costado 100 y pico que ha tenido que pagar mi hijo y es caro de Madrid aquí. Aparte es un tren muy estrechito, vas como si fuera un locos muy estrechito. Pues nosotros venimos de Valencia y pues 200 euros o así. 106,70 cada billete. Somos dos, ida y vuelta, pues unos 400 y pico euros. El venir de Madrid y volver a Madrid desde el viernes, bueno, ida y vuelta, 400 y algo, sí, sí. Hai boas previsións en decembro no sector hostaleiro dedicado ao turismo rural, en especial para a Noitevella, co cartel de completo colgado xa en moitos establecementos. Os negocios de turismo rural encaran a reta final do ano cunha alta ocupación prevista para as festas do Nadal. Algúns teñen reservadas máis do 60% das prazas dun ano para outro, mentres que os de clientela máis fiel incluso chegan a ter todo completo dende o remate da anterior campaña. As reservas quedan feitas dun ano para outro e fará xa como 20 anos que veñen os mesmos clientes. E despois temos 8 cuartos distribuídos en dúas casas, unha que ten 6 e ao ladiño hai unha casa máis pequena con 2. No fin de ano, máis ou menos, non son un 60% aproximadamente son clientes habituales, entonces incluso de Madrid e fora de aquí, de Galicia, non? En un 60% xa nos queda de un ano para outro reservado. E despois queda o outro 40%, que, bueno, eu creo que queda moi pouquiña cousa, e logo pois temos algún cliente incluso de Lugo, pola zona, de que si veñen a cenar, pero nada máis a cenar. Segundo salientan os hostaleiros, o cadeto buscar os hóspedes e desconectar durante as festas en familia ou en parella. Para iso, valoran, por riba de todo, a contorna natural. Salen a camiñar en bicicleta, reúnense grupos grandes de familias onde están charlando, dependendo un poquinho do día, como usted. Normalmente están sempre por aquí, pero van a dar un paseo, ven ao muiño, a ruta,
e disfrutan moito da lareira, da casa, bueno, bons viños, moi ben, o sea que clientes asiduos e moi bo cliente. Pasalo o fin de ano nunha casa de turismo rural, coa cea incluída, sai de media nuns 150 euros por persoa. En Avión seguen buscando a muller que desapareceu hai agora unha semana. Chámase Manuela Condeciz, ten 73 anos e vírona por última vez no lugar de Rubillón. Demetrio Morenza leva toda a mañá seguindo esta busca. Contanos, Demetrio, algunha novidade? De momento non hai noticias, unha búsqueda que se parou hai uns minutos, que se retomará en breve para repoñer forzas todos eses voluntarios, familiares, efectivos de Protección Civil, así como da Garda Civil, que levan toda esta semana. Lembremos que Manuela perdíase o seu rastro pasado domingo, xusto neste punto na zona de Rubillón, onde se viu por última vez. Dende entón se estableceron eses dispositivos de búsqueda. Hoxe está a complicar moito eses traballos o tempo, xa que non para de chover e as temperaturas moito frío aquí na zona de Rubillón, que pertence ao Concello de Avión. Como decíamos, van continuar ao longo da tarde esa búsqueda e de momento sin resultados. 7 días despois da súa desaparición, continúan buscando a muller de 73 anos que foi vista por última vez na aldea de Rubillón, no concello de Avión. Os labores de busca retomáronse arredor das 10 da mañá, coa participación de efectivos do Grupo de Emerxencias de Avión, da Garda Civil e coa axuda un día máis dun grupo de voluntarios. A muller, que sofre Alzheimer, estaba de visita coa súa familia nunha segunda vivenda que teñen na zona. A contorna é moi complicada para a busca, con moito monte e con camiños aos que é difícil acceder. En Lalín tamén seguen coa busca da muller de 53 anos que desapareceu o luns pasado e que continúa sen dar resultado. Foi vista por última vez camiñando pola Estrada Nacional 525 á altura da parroquia de Filgueira. Despois de que rastrexaran todos os lugares polos que adoitaba camiñar, a busca foise ampliando a toda a periferia do concello. Polo momento, segundo informou esta mañá a Garda Civil, non hai ningunha outra pista que permita acoutar o rastrexo. Na cidade de Lugo xa van máis de 1,5 millón de litros de auga derramados pola calzada na Rúa Escocia, segundo calculan os veciños desta zona, por mor dunha avaría nas canalizacións da traída, que leva sen amañarse dende hai case un mes. Segundo nos comentaron esta mañá, o peor é que a avaría parece ter unha solución moi complexa, porque, ao parecer, todas as canalizacións da auga potable desta zona están feitas con amianto e teñen máis de 40 anos, co cal temen tamén pola súa saúde. A ver, yo lo vi justo antes de Halloween, vaya, y cuando me volví en el puente pensé que lo habían arreglado y no lo arreglaron, entonces no sé de quién depende eso, pero vaya, que me parece como un mal gasto de agua, digo yo, ¿no? Pero toda esta zona de la ciudad de Lugo es una zona que está con tuberías de amianto de más de 40 años, con lo que significa de toxicidad. Algo que se lleva ya denunciando desde hace mucho tiempo, con el compromiso de que iban a sustituirse poco a poco, pero no hay visos de que se sustituyan. Entonces lo que ha ocurrido aquí ocurrirá en otras zonas por el deterioro y por las características tóxicas que tienen todas estas tuberías de toda esta zona de Lugo. Centos de posibles compradores e curiosos visitan este domingo na xornada de clausura o Salón do Vehículo Usado de Ocasión do Recinto Feiral de Vigo. Os concesionarios oficiais de Vigo ofertan nesta 13ª edición máis dun milleiro de turismo dos seus stocks de kilómetro cero, de demostración, de executivos e tamén vehículos de ocasión. Trátase dunha oportunidade de mercar un coche novo a bons prezos. Este salón funciona muy bien, la gente viene con muchas ganas, a veces es más como que esperan ellos por nosotros que nosotros hacia ellos. Y se nota, no sé, la gente viene con ganas, sé que viene como a tiro fijo muchas veces, obviamente hay muchas dudas, hay gente que lo quiere posponer para más adelante, pero nada, vienen con ganas, la verdad es que muy bien estos días. Poco que hemos visto, pues está muy bien presentado esto y hay vehículos interesantes. Bueno, el estilo de coche ahora mismo que predomina es lo que más estamos viendo en todas las marcas, es el SUV, eso ahora mismo se comió el mercado. Después seguimos teniendo gente que necesita una berlina o necesita un estate para la familia, pero lo más normal en este tipo de sitios es un coche pequeño, segundo coche para la familia. Vos precios, vos coches, interesante para facer un cambio de coche, que fai falta. A capital galega da gastronomía esta fin de semana é Expo Ourense, cunha nova edición de Xantar. Máis de 70 participantes ofrecen ao público dúcias de actividades con degustacións, concursos ou música.
Difícil escoller entre tantas opcións. É o mercado enogastronómico, unha das novidades desta edición de Xantar. Este ano tuvemos unha colaboración moi importante da Unión de Hosteleiros de Ourense que montaron este mercado enogastronómico en donde cada un deles trouxo unha das súas especialidades. Unha dúcia de postos que xunto con 3 restaurantes tradicionais achéganos ao mellor da gastronomía galega e distintos países de América Latina. Tamén unha participación que hubo sempre moi importante do norte de Portugal. A Eurorrexión aquí funciona, Galicia, Norte de Portugal están moi unidas, hai un montón de stands do norte de Portugal. Exposición de produtos, obradoiros de cociña, cartas comentadas ou presentacións completan o programa desta nova edición de Xantar que cumpre 26 anos. Pois todos os anos dar unha voltiña por aquí, por lo menos para ver cousas novas e disfrutar un poquinho da gastronomía que temos por aquí. Un pouco de todo. O pulpa feira vamos a probar agora. Sí. Xamón, viño, tamén, e licor café da terra de Valdeorras tamén. E que tal está la terra? Moi bon, todo moi bon. Xantar pechará esta tarde tras 4 días e máis dun cento de actividades para pôr en valor a nosa riqueza gastronómica. Final de contaminación ou de posible contaminación. Unha panadería de Sarria acaba de levar o premio do comercio galego pola súa traxectoria. Non é fácil, pero sí, o establecemento cumprirá en 2026 150 anos de vida e por el pasaron xa 5 xeracións. Hai que remontarse ao 1876, século XIX, 150 anos de historia e de pan. Unha traxectoria que non por casualidade acaba de ser galardoada co Premio do Comercio Galego da Xunta de Galicia. Un recoñecemento a todas as xeracións que pasaron pola panadería, que elas sí que representaban realmente o que somos, que é o traballo silencioso e amor por este oficio. En estos tempos que, por desgraza, tantas panaderías pechan porque falta relevo xeracional, tamén polos costes de produción. É como a culminación dun traballo que levamos décadas facendo e que ao final vemos que eso ten a súa recompensa. Unha recompensa materializada en bolos de pan, roscas, empanadas, nunha vida de entrega e oficio para darlles aos clientes o sabor dai un século forneado cunha constante renovación. Procuramos que non sea unha panadería ao uso, que dar actividades que tamén a nós tamén nos reconfortan, facer escaparates, facer talleres. Nós procuramos ter un negocio que sempre estamos innovando, sempre estamos buscando cousas novas e sempre estamos buscando alicientes de cara ao consumidor. Siempre que vengo de Madrid siempre me llevo de aquí las empanadas, el pan, casi siempre. En primeiro lugar, a antigüedad, iso é o que ten, e despois que ten bons produtos tamén. Toda a vida, yo llevo toda a vida, aquí ya vinían mis padres y todos, hasta mis hermanos que vienen de Ponferrada, y si vienen aquí a Pallares. Pallares é en Sarria toda unha institución, unha familia que medra, 12 traballadores, 5 xeracións e que polo momento ten a continuidade garantida. Polo menos outros 150 anos. Pois iso, a por outros 150. A campaña de colleita das olivas na zona de Quiroga está rematando e os resultados son mellores do agardado. Malia seca do verán están dando un bo rendemento nos lagares, cun litro de aceite por 6 kilos de oliva fronte aos 7 ou 8 kilos que precisaban o ano pasado. A esta prensa chega boa parte da oliva da contorna de Quiroga. A deste ano está dando bo rendemento. máis ou menos unha media de 6 kilos de olivas por litro de aceite, máis ou menos 6, 6,5. O ano pasado, por exemplo, non baixaba, era difícil que baixara de 7 kilos, de 8. Están na reta final dunha campaña que arrincaba no Pilar e rematará na Ponte de Decembro. Buscan o envero, o punto óptimo de maduración das olivas. Cuanto máis madura, maior rendemento graso vamos a ter, pero digamos que baixamos a calidad do aceite. Cuanto máis tirando a verde, menos rendemento graso temos, pero temos aceites, digamos, de maior cualidade. A produción, iso sí, está sendo desigual por zonas e mesmo dentro dunha mesma parcela. Veu unha primavera algo atípica, unha floración espectacular, pero moito calor despois da floración, o que fixo que se queimara tamén moita flor. Despois tuvemos todo o brao moi seco, non? Tamén os lumes en certas zonas tamén influenciaron. O que si nos garanten, sen dubidar, está boísimo, é a calidade do aceite. Ben, así rematamos. Quedan agora con Loli Gómez a información do tempo.
Ola, que tal? Moi boas tardes. Imos cun pequeno avance da información do tempo. Xa comenzaron a cambiar as cousas nas últimas horas. Un domingo, desde logo, con menos frío, pero con máis humidade. Imos ver precisamente o que nos agarda de cara ás vindeiras xornadas. Como temos esta baixa presión no norte que nos está mandando auga, que vai chegar prácticamente a toda a nosa comunidade, e van posicionándose tamén os anticiclóns. Evolución de cara ás vindeiras xornadas. Aínda despois do paso desa fronte durante a xornada tamén do luns, sitúase o anticiclón, pero fíxense que unha liña de inestabilidade de cara ao martes tamén ha de quedar, sobre todo canto máis ao norte da nosa comunidade. Ollamos agora como se vai remontando o anticiclón, como vai a ir parapetando e protexendo a nosa comunidade, deixando de lado as baixas que se moven por o Atlántico ata un mércores anticiclónico, onde desde logo vai a mandar o sol algo de nubes e volverá tamén algo de viaxe, e parece que aínda durante a xornada do xoves podería aguantar. Ímonos ao máis inmediato, a esta mesma tarde, os avisos xa activos no noroeste da Coruña, tamén na Mariña, por vento precisamente pola entrada desa fronte, mandará o suroeste, que pode deixar forza 7 neses puntos. Ademais, a auga que foi entrando polo norte, por a franxa atlántica, podría chegar case a calquer punto da nosa comunidade, por momentos mesmo ser con certa intensidade, caer con certa intensidade, e poderían librarse desa auga puntos do sur da provincia de Ourense. Falamos de Monterrey, tamén de Terras de Verín ou mesmo de Viana, o Vilariño de Conso, por exemplo. Miramos cara as temperaturas, que igual que as mínimas, a pasada madrugada tamén han de subir un chisquiño esta tarde. Aínda así, manténdose neses 7 graus, por exemplo, en lugares como en Pedrafita, vemos eses 12 de Monforte, pasando en Valdeorras a 13 graus, 12 en Verín, tamén en Lobios, movéndose neses 14 en Pontevedra ou tamén en Vigo, e xa vemos valores de 16 graus en Malpica, por exemplo, tamén na Coruña, unha vez máis en Ortigueira, quedaríamos neses 14 graus. Esas van a ser as máximas deste domingo. Fíxense tamén de cara ás vindeiras xornadas, seguimos facendo un avance, chegamos ata o luns, se a fronte comezaría a entrar hoxe, ainda durante a madrugada, tamén mañán pola mañán, notaremos esa auga, chuvia por momentos intensas en puntos como a comarca do Salnés, tamén na contorna da Coruña ou de Ferrol, meténdose tamén en Betanzos ou na Terra Chao, na Fonsagrada, neses puntos onde pode caer chaparradas con algo máis de intensidade. Ativos ata a primeira hora da mañán ese aviso por vento no mar no noroeste da Coruña, na Mariña tamén se sumará de madrugada a Costa da Morte, e aí meten activo tamén un aviso por chuvia no interior da provincia da Coruña ata as 3 da tarde deste luns. Fíxense no cambio de cara xa o luns pola tarde. Desaparecen os avisos e pouco a pouco iríanse abrindo importantes claros, quedando eses chubascos residuais. Fixámonos no sur, tamén no leste e mesmo no extremo norte. No demais, cada vez vai a mandar o sol, e manténdose as temperaturas neses valores de máximas de 15-16 graus, igual que este domingo. Así chegamos ata a xornada do martes. Vai ir recuperando pouco a pouco a situación, vai se arrimando o anticiclón, pero aínda quedarían eses restos de chubascos no norte. Falamos da Mariña, da contorna de Bares, de Ortegal, e tamén da zona da Fonsagrada ou da Terra Chá. Polo demais, cada vez maior apertura de claros, con esa baixada de temperaturas de madrugada. Notaremos de novo cada vez máis friaxe ata chegar un martes pola tarde, pois moi semellante a mañán. É certo que quizáis, ademais deses chubascos no norte ou no noreste, se pode meter algunha nube máis en zonas de montaña, de sur de Ourense, tamén en Valdeorras, no noroeste da Coruña, algunha nube máis, pero en principio non impedirían o paso do sol, e comezarían tamén a descender as temperaturas máximas. Será un mércores cando en principio o que vemos é que se vai ir arrimando e posicionando bastante máis o anticiclón, ata deixar unha mañán, eso sí, con moitas néboas, casi en calquer punto do interior da nosa comunidade, máis nubes no extremo norte, na zona de Bares, na Mariña, e polo demais abríndose importantes claros que cada vez van a ser máis evidentes a partir de que pasen as horas. Falaríamos tan só de nubes de tipo medio e de tipo alto, e mesmo os termómetros poderían ir remontando un chisquiño. Ata aquí a previsión que lles podemos contar. Quedémonos con que suben as temperaturas, aínda que sea un pouco, algunha capa poderemos quitarnos, e quedan agora co Telexornal Mediodía.